Primeiro, banda de Ribadeo, logo, banda municipal de Ribadeo, non foi sinxela. Diferencias e dificultades de todo tipo foron pasándose mellor ou peor até chegar a hoxe en día. E así podemos atopar a esta agrupación herdeira de outras anteriores, pero o tempo netamente diferente a elas pola súa concepción. Se en algún momento se viu a banda como unha nova época de outra banda anterior, pronto quedou anulada a televisión. Tanto por a variación de músicos, novamente o choupo esta vez como neso e testemunha de outra época, como por o tipo de música, a vontade fortemente discutida de non combinar a interpretación coa marcha e moitos outros pequenos detalles. Son opcións así escollidas, que configuran unha banda, repetemos novamente, diferente, pero que ten moi en conta e desfruta das vantaxes que lle supón a tradición musical en Ribadeo. Anécdotas. Esquecemento de instrumentos por parte dos músicos para actuacións fora de Ribadeo, maiormente clarinetes. Necesidades dun servizo de orde que permitira ter algunha actuación, como na Plaza Real Barcelonesa. Noites enteiras en autobús, non en medio dunha nevarada. Ou, polo contrario, actuacións cos ollos medio cerrados e suando a bota gorda. Autobuses que se estragan e que fixeron chegar co tempo xusto ou aínda con retardo a algunha actuación. E coches particulares sucedáneos de autobús nos que o ambiente non deixaba de ter o mesmo calor que naquel. Tamén accidentes. Pequenas cousas das que poden dar conta César ou Javi, ou roturas inoportunas, cando non é inoportuna unha rotura. Roturas de resortes ou mecanismos amañados sobre a marcha polo equipo técnico da agrupación, a veces aínda con sofisticados instrumentos como gomas elásticas ou navallas. Son montóns e montóns de anécdotas as que van conformando a cultura da banda,